Ola a todos, bos días. Hoxe dende Lares queremos vos presentar esta nova propiedade que acabamos de coñecer agora mesmo e que vai estar dispoñible á venda. Trátase unha vivenda tipo duplex, é dicir que conta con dúas plantas, unha primeira planta situada na cuarta planta do edificio e a planta do baixo cuberta que está situado na última planta, na planta ático. Estamos nun edificio na zona da Avenida de Marín, arriba de todo, donde está situado o parking para garaxe e é unha vivenda que está situado nun edificio de recente construcción. Como podemos ver, incluso é unha vivenda que disfruta de vistas. Temos ali ao fondo, podemos ver a través da Avenida de Marín, Ría de Vigo, por donde a Bocana, por donde entran os barcos que veñen dende Vigo. A vivenda está distribuída, como decíamos, en dúas plantas. No primeiro andar é onde está toda a zona de día. Según accedemos á vivenda, entramos no hall de acceso, un hall que fai de repartidor, é onde nos atopamos de primeiras ca cociña. A cociña é unha cociña independente e é unha cociña que mira cara ao noreste. Temos vistas cara á zona da Madalena, a Coiro. A cociña é unha cociña completamente equipada, conta con forno, con micro integrado, lavadouzas e combi. E anexo á cociña a zona do lavadoiro. Zona do lavadoiro onde nos vamos a topar dous electrodomésticos máis que faltaban, lavadora e secadora. No lavadouzas tamén se atopa o quentador de agua quente que é por gas natural. Dende o repartidor tamén damos paso ao salón que está anexo á cociña e salón en esquina, salón que mira cara ao oeste, que recibe luz dende a mañán e que mira a través das outras dúas ventanas en esquina a mesma fachada que mira a cociña. Un salón moi amplio, un salón que ten saída a través da porta balconeira hacia un balcón exterior e un balcón do cal vai a recibir moita luz natural pola orientación. No salón sitúase a escaleira interior aberta, escaleira toda forrada en madeira, madeira maciza, madeira tipo sapeli, que é a mesma madeira que teñen os chans tanto do salón como da zona dos dormitorios. Esta escaleira, a través dela, accedemos ao segundo andar, planta baixo cuberta, onde está a zona de noite. Os dos dormitorios e o baño xeral de 4 pezas, con bañeira, bidé inodoro e lavabo. E o dormitorio principal, ao igual que o salón, facendo esquina. E hai que dicir previamente que a planta de baixo cuberta ten unha terraza corrida en todo o seu perímetro, que ten saída dentro do dormitorio principal a través de dúas portas balconeiras, unha orientada ao oeste e outra cara ao noreste, e este dormitorio conta cun armario que vai a todo o fondo da parede. O segundo dormitorio tamén conta con ventana balconeira que dá acceso a esa terraza corrida. E a orientación do duplex na zona, sobre todo baixo cuberta, nesa terraza temos orientación oeste e orientación ao noreste. Temos sol todo o día, lóxicamente, pero principalmente pola mañán. Por tanto, ata aquí esta vivenda tipo duplex que conta con terraza corrida na zona dos dormitorios, vivenda que conta con 2 dormitorios, un baño con posibilidade de facer un segundo baño na zona entre o hall de entrada e o salón, vivenda con garaxe, con ascensor, nun edificio de obra nova, de construcción recente e ideal para todos aqueles de primeira residencia que buscades este tipo de vivenda ou os que buscan segunda residencia tamén pola súa proximidade ca Rodeira, que estamos a 4 minutos camiñando. Así que, para coñecela xa sabedes onde, en lares.gal, na nosa página web ou consultándonos directamente. Así que, esperamos as vosas consultas. Deica!